Rematado o prazo de presentación de ofertas, foron 4 as empresas interesadas en executar a sustitución da cuberta do pabillón de Rianxo. A obra ascende a 170.000 euros e dá continuidade á remodelación das instalacións acometida hai ano e medio. A intención do Concello é que poida ser executada ao longo deste verán. O pabillón municipal é, por así dicilo, a xoia da corona dos equipamentos municipais no que ten que ver co deporte xunto aos campos de fútbol, pero é un equipamento evidentemente tremendamente usado por colectivos de toda a clase e pois por moitos usuarios e usuarias que desenvolven ali a súa actividade deportiva ou recreativa, non? Entón, bueno, xa quero lembrar que hai ano e medio aproximadamente realizamos unha primeira actuación dentro dun proxecto global de diferentes fases que teñen que ver coa mellora deste equipamento e que a cuberta, o cambio de cuberta, é unha dos elementos, unha das fases polo seu custe máis gravosas e que vai comprometerse con esta actuación. Unha vez instalada a nova cuberta, o Concello plantexará a instalación de placas solares, constituindo unha comunidade enerxética a través dunha asociación ou cooperativa que dará servizo non só a estas instalacións municipais, senón tamén á veciñanza. Sobre a cuberta tamén é un dos elementos que tamén temos plantexado para desenvolver actividade de comunidade enerxética, é dicir, que tamén vai ter esa virtualidade. Queremos que sexa un tellado que se aproveite en algún momento para xerar desde ali enerxía eléctrica á veciñanza, nin que dicir ten que a superficie do complexo, que é tellado do pabillón, tellado da piscina, tellado das vivendas dos mestres, aí se pode crear unha pequena contorna de xeración eléctrica importante. De aí que pensemos nese espazo como xerador de enerxía eléctrica, para iso interésanos que estea feita a obra, rematada e asentada para que logo poida absorber a instalación dun bo número de paneis solares que distribúa a enerxía, non?